Mirade que maravilla de programa que lle preparamos un buffet libre para un cabrón, nunca mellor dito. Sí. Claro, isto facemos para que Lolo escolla dentro destes alimentos cal é o que máis lle apetece. Así saberemos que, cando fagamos un exercicio que lle costa moito a Lolo, que é difícil, imos utilizar o reforzador de maior valor para él. Entón, que temos por aquí, Cris? O pereiro, unha pera. periña, ollas de kiwi, carballo, os nachos que lle flipan, madre mía. Pero os nachos son sanos? Bueno, Entre comillas. Entre comillas. Mazá e zanahoria. É zanahoria. Moi ben, eu creo que é momento de chamalo para que Sí. pegue aquí o banquete da súa vida. Lolo, Loliño. Lolo! Aí ven, aí ven. Aí o ven. Aí ven Loliño. Primeiro aperitivo, zanahoria. Sí. O chaval é vegano. Sí. Ahora de segundo plato vamos a comer... Está probando. Uy, prefiere... Ah, Folla de kiwi. rico. Folla de kiwi de Folla de segundo, kiwi. ¿eh? A ver. Mira cómo come. Está rico. Ay, Ah, o carballo. Carballo de terceiro plato. Non falla. Ahora é a mazá. No, que difícil. a mazá non lle acaba de convencer de todo, ¿eh? Non lle gusta del todo. Lolo vese que é de pico fino porque as mazáns cheiraban a su poquiño, pero pasaba delas olímpicamente. Algo positivo fixemos xa, que comeu prácticamente todos, Sí. menos Menos os nachos. Que quere dicir que Vamos nos avanzando. a veces premiamos con premios que pensamos que o que máis lle convén, o que máis lle guste á cabra é poñemos Home, porque- o buffet e escolleu todo o que normalmente come unha cabra. Porque pa salud de Lolo, obviamente, é moito mellor máis todo, sano. menos isto. Exacto. Isto non é para cabras. Primeiro apunte, Jo, a verdad que me está sorprendendo moitísimo co buffet libre, as peras, as zanorias. Claramente o campeón do buffet foi a folla de kiwi, porque a folla de kiwi triunfou.